Como é o Carballo do futuro? Como é o Carballo que diseña a Terra Galega? O Carballo do futuro que deseña a Terra Galega pois ven sendo un Carballo onde teña 4 ou 5 pilares básicos de desarrollo, entre eles a industria, entre eles o ocio, o deporte, pero lógicamente o planeamento. O planeamento é fundamental para que eses outros pilares funcionen, e dentro deles está pois tamén a zona costera. A zona costera que creo que Carballo sempre estuvo mirando de espaldas ao mar, e hai que empezar a buscar outras fontes de riqueza como pode ser as que pode ter o turismo. Entonces, ese turismo náutico, ese turismo de ocio que se pode ter a carón das playas que nos temos, pois permitirá pois un progreso importante para Carballo, non? Eso, co planeamento e con industria, con servicios, pois lógicamente debe ser o que debe dar impulso. E concretando moito máis, pois serían, pois, en concreto, as grandes obras, non? A tría de aguas, pois sería como ter unha boa cartera de circulación, ter uns bons viales, ter unha cidade deportiva e ter, lógicamente, pois as travesías e toda aquela infraestructura que necesita un pueblo pujante como queremos que sea Carballo.